Xa estamos con Nuska Chousa, pois estamos aí xa posta a nosa horta, o noso hortiño. E sempre sabedes que Nuska chega por aquí o xoves pola tarde. Que tal? Moi boas. Hola, que tal? Moi boa tarde. Cambiaches de ubicación e estou como descontrolado. Habitualmente está a miña dereita, agora está a miña esquerda, pero estás moi ben aí. Fixen mal, ao mellor, non? Sí, non. Fixo barbeito, non? Podes dicir barbeito, fixeches? A ver, barbeito que é? Non é o de cambiar... Cando un ano cultivas outro ano, non? Sí. Rotación, fixen rotación de bueno. cultivo. Fixen rotación de cultivo. Bueno, a verdade é que temos unha manchea de cousillas por aquí que comentar Ay, contigo, notas de voz que nos chegaron, mensaxes de texto. Ai, que maravilla. Íbamos correndo antes de que se nos vaya todo o tempo. Un Sí. día destes dedicamos un par de horas. Que che parece? Pareceme super genial. Venga, Si vamos un par de acumulando horas. Sí, porque dudas. se vai acumulando aquí o chollo e xa non vemos como darlle saída. Aquí alguén pregunta por sementes, Nuska. A ver. Moi ben, moitas grazas. Hola, moi boa tarde, querida Guinda. Falando contigo así aquí na radio maravilloso. Antes de nada quero dicir que o color do millo non vai a afectar para nada no resultado final, porque todas van a ser palomitas blancas, o sea, vai a ser todo igual. O que pasa que eu, pois eso, gustan as cousas vistosas de colores. É verdad que teño millo de 3 colores, millo de palomitas de maíz, o sea, teño amarillo, teño blanco e teño rojo. Ao polinizarse mestúranse e hai anos que sale un granate oscuro, un rojo brillante, bueno, que son maravillosos. Donde conseguilo? Pois non o sei, pero a través de internet hai de todo. Todo está aí. En internet hai de todo. A mí deron unha semente fai moitísimos anos e eu conservo as miñas propias sementes, pero bueno, se algún día se acerca por Ribeira, doulle 4 grans de millo rojo para que poda plantar a miña querida Guida. Pero se fai flocos de millo, palomitas de maíz, vanlle sair todas brancas. Todas exactamente Aí non igual. hai- É que unha vez que estoupan, porque eu mesturo as cando debullo o millo para jardar, e unha vez que as meto na tarteira e estoupan todas exactamente igual. Son todas de color blanco e non se lle nota para nada, nin sabor, nin nada. Son todas idénticas. Pois amiga, se queres pasar un día por Ribeira, xa ves, encantada Nuska de... Guida pajo o café e eu doulle os grans de millo. Estupendo. Temos máis notas de voz por aí, pois veña, escoitamos. Boa tarde, pero a terra de Diatomea como a que se dichilla. A terra de diatomeas parece que é unha cousa que está como moi de moda agora, non? Que parece que xa non sabemos cultivar, se non temos terra de diatomeas, Dios mío. Pero hai que ter moito cuidado, porque non é selectivo. A terra de diatomeas actúa por inanición, como que vai a afugar certos bichos. Non a todos lle fai daño, se teñen ese esqueleto por fora, como son unha cucaracha ou así, non lle vai a facer nada. E o que lle pode facer daño é a sujetos como máis débiles, non? Pois tipo pulgón, si, a mosca blanca, algún tipo de gusanos e incluso mariposas tamén. Pero non é selectivo. Si o botamos en un sitio, vai a matar todo o bicho viviente, eso para min é terrible. A terra de diatomeas eu non a botaría na horta como para matar ningún problema que teñamos, por ese mismo motivo. Non é selectivo e vamos a acabar co resto da bichería e depois temos outro tipo de problemas cando veñen a abundancia de daños inmensos. Entón, a terra de diatomeas é moi boa, por exemplo, aparte de que tamén podemos axudar a fertilizar porque ten outro tipo de cousas que non pode ter, por exemplo, un compost normal, pero botaría, por exemplo, no galiñeiro, se queremos matar os piollos das galiñas ou así. Pois sí, pero na horta hai que ter cuidado con el. Parece que está de moda que todo o mundo usa aito, e aito pois non se pode utilizar. Deixame lembrar, Nuska, os teléfonos 981-540-979, 981-540-989 e tamén o número que temos de WhatsApp e Iago para aquelas mensaxes de voz ou texto que nos queiran remitir. O 627-751962. A través dese número chegaronnos tamén varias mensaxes para Nuska. Mira, Nuska, dignos. Dime. Acabo de recoller unhas mazás golden, pero están todas negras. A que se pode deber? Ensinos aquí a fotiño que nos achuntan. Estou vendo a foto, é moi característico e moi típico, seguro que se vos la describo, que todo o mundo sabe de que está falando a nosa amiga, non sei.
É unha especie de como de mancha que collen as masás, sobre todo agora a finales de verán, primeiros de otoño, cando empezan a estar maduras, por exemplo, a masán tipo golden, que eu chamolle a roña. A roña é calquera tipo de suciedade que ten algo, non? Ou cotra, tamén se lle chama a cotra. Pero é como se estuvera manchada a masán, que nos damos conta que se collemos esa masán e a limpamos con un pouquiño, un estropajo ou con un trapo, con un pouquiño de xabón, sálelle, o sea, non ten daño ningún interior. O único daño é, como para a venta, é complicado porque está como fea, pero por dentro está perfecta. Entón, o que é? É un hongo que se chama negrilla. Ese hongo ven por un problema que tuvemos de pulgón. Vou explicarlo rapidísimamente. Despois, en vídeos do meu canal, só explicarei con calma e tranquilidade. Tuvemos un problema na primavera, cando empezaron a salir os brotes novos neste caso dunha masanceira, pero de calquera tipo de frutal, rosal, o que sexa, tivemos un problema nos brotes novos de pulgón. O pulgón vaise a anclar ao brote novo e vai a absorber a salvia dos brotes novos da planta. Ese pulgón vai a facer caca, e a súa caca é un melaso, é moi atraente para moitos bichos. De aí que as formigas vayan a comer onde hai pulgón, porque lles encantan as boliñas de melasa que expulsa. Esa melasa, cando cai no resto da planta, é cando prolifera este hongo negrilla, que pode ser un problema moi grave por culpa de que cúbrenos a planta totalmente como se fose de unha ceniza negra total e vai a impedir que a planta poida facer a fotosíntesis naturalmente. Entón, non é un problema si non é moita, pero se é moita hai na que tratar. E vamos a tratar con xabón potásico, que teño algún vídeo no meu canal de YouTube, pero terei que facer un específico porque é un problema que me preguntan moitísimo estes días, como están recollendo as masás, pero bueno, que sepan que aínda que nós comamos ese hongo sin lavar, non nos vai a facer daño, non nos fai mal a masán. Só é un problema máis ben estético a hora de, se queres, vendelas. Estamos agora en tempo de mazás. Sí, claro, estamos acabando de recoller agora as masáns de verán, que son as tipo golden, que son como máis suaves, e logo despois temos, por exemplo, a Gran Smith, que é unha masán verde turgente, moi ácida, que é máis de inverno, empeza a estar madura, empezan as primeiras a madurar agora. E depois temos unha que a min que me encanta, que se chama Sangre de Toro, que é un árbol autóctono gallego típico, que é unha masá moi rústica, durísima, crujiente, chea de agua, roja intensa, e ten ao mellor unhas rayiñas en rojo un poquinho máis claro. Parecida a Pink Lady, o mellor, esta que atopamos aquí. Non, esas son máis ben fofas, suaviñas, non sei, como que se a apretas a podes estrujar. Esta é dura como unha pedra, o sea, é rústica, gallega das boas. Sí, e hai masán de inverno, claro. E se non las tira o vento e non as quitamos, na máis que as que vamos comendo, podemos ter masáns hasta diciembre, xaneiro. Podemos alargar a colleita. Das frutas máis agradecidas, ademais, A mí encanta. Como era aquel refrán de que se tes mazás na casa, estás sempre afastado da enfermidade. Tes como un seguro aí, sí. Bueno, a masán, de feito, o seu nombre di más sana, es la fruta más sana, masana. O sea, masana é de la más sana. Pois encántanos a mazá e tamén que compartades con nós e con Nusca as dúbidas que teñades, e son tantas que imoslle dar saída a outra que tiñen por aí os ointes, Iago. Mira, comezo ensinándoche as imaxes que nos achega esta persoa e dinos que quixen non desistir e facela renacer. Cando a saquei da maceta tiña a raíz branda e podre. Cortei todo o cacho brando e un pouco máis, e vai renacendo outra vez. Entón, dinos, a consulta é que lle pasou para podrir a raíz desa forma e estar tan bonita agora? Vale, antes de nada, claro, eu estou vendo a foto para os demais oyentes, vou a describir un pouquiño. Esta trátase dun árbol de jade, noviño, un árbol de jade é un tipo de suculenta, este tipo de plantas teñen un crecimento moi lento ou super mega moi lento, o sea, non son plantas que crecen rápido. Por este motivo, as suculentas todas, a planta de jade tamén, non necesitan apenas nutrientes, isto temos que ter clarísimo. Por qué? Porque se non vai a pasar o que lle pasou aquí á amiga. Estou segurísima que lle meteu un sustrato con exceso de nitrógeno.
ollo, as suculentas plantadas en troncos, que o sea, falo por experiencia propia, o sea, viven como as plantadas na terra. Non necesitamos que botarlle un excedente de nutrientes. O que lle pasou á nosa amiga foi que o exceso de nitrógeno o que conseguimos nas plantas é que crezan, que as súas follas medren ben sanas, o sea, é como unha vitamina para que a planta creza ben e máis rápido. Que pasa que as suculentas que se lle botamos nitrógeno non saben gestionalo, non saben que facer con el, e iso foi o que pasou. Pudreu por exceso de nitrógeno, o sea, por unha terra demasiado rica en nutrientes. E a pregunta era que se a podía recuperar por E aquí a pregunta... que a iba a recuperar, non? Que a quería recuperar, e fixo moi ben. Non quixo a facer renacer, e cando conseguiu sacar a maceta tiña a raíz blanda e podrida. Eso foi por eso, unha, exceso de nutrientes, e outra que tamén pudo ser, é que non lle tuvese un drenaje bo á maceta, e as suculentas tampouco necesitan agua, porque se caracterizan porque son capaces a acumular agua no seu tronco, nas súas follas ou nas súas raíces. Por eso son características todo tipo de suculentas e cactus. E neste caso, se ao mellor a maceta non tiña drenaje, tiña demasiada agua, e tamén pode ser. Pero o bo que teñen as suculentas é que as podemos decapitar, quitalo o podre todo e volvelas a plantar en un sustrato baixo, pobriño, en fertilizante, e vai a revivir. Que maravilla. Maravillosa, que son maravillosas, as suculentas son maravillosas todas, Dios mío. Máis cousiñas que temos por aí, Iago. Temos máis, Sí. Hola, Nuska, dinos, son Julia. En que mes podría arrancar a planta de hortensia para trasplantala noutro sitio? Ten bastantes anos. E o caqui dou o seu primeiro froito este ano. É que me estorban onde os teño. Moitas grazas. Ai, querida Julia, que iso tamén me pasa a ver se che dan máis horas no programa, Iago, tamén me sí, dixo, tamén. Ai, non o modesto sei. non quiso dicir. Iago non o veu e ten escrito en letras mayúsculas, señalado e subrayado con un bolígrafo, pero Iago non o veu. Moitas gracias, querida Julia. Bueno, dixirche que ese é mal de moitos e meu tamén, por suposto, porque eu tamén, cando me poño a diseñar unha esquina, dixo, ai, que bonito vai a quedar aquí isto. Aí mi madriña, dali a uns meses a me estorba. Bueno, co caqui van a ter un pouquiño máis doado a mellor, porque me dis que é unha planta nova. Como os caquis agora xa acabaron de botar o froito, que xa os podemos recoller para quitarlle a astringencia, se fose o caso do teu, que tamén xa hai caquis que non a teñen, pero vas a esperar a que lle caia hasta a última folla, que ainda ao mellor faltalle un mes, dependendo de onde vivas e do clima que teñas ali naquele hueco, vas a esperar a que lle caian todas as follas. Despois vas a podar as puntas máis, digamos, máis altas, que parecen como moi retas cara arriba, e logo fai o trasplante. Fai un burato, polo menos o doble de grande do que teña a raíz o caqui. Iso tal. E faino agora no inverno. Si o sitio no que vives ten demasiadas heladas, espera mellor a xaneiro. Pero se non podelo plantar cando acaben de caer as follas, o sea, dentro dun mes, a finales de noviembre ou así, xa o podes trasplantar. O caso da hortensia é un poquinho máis complicado porque me dis que ten un montón de anos. Entón, unha, prepárate para remancarte porque che vai a costar moitísimo sacar as raíces esas de aí. Así que, con forza, animoche moitísimos ánimos desde aquí. Vala a podar hasta o segundo, vala a mirar desde abaixo e desde a raíz hasta que teña dous cotelos de, como se di, dúas pujas, dúas como llagas das que lle van a salir follas. E dai para arriba cortallo todo, porque senón non vai a soportar o trasplante. Logo despois eso, pois arranca con moita paciencia, sin quitarlle moita terra das raíces, o tocón todo enteiro, plántalo, cando, claro, a pregunta era cando, non era como, mira que listas un fume polo como, olvidime do cando. O cando é, a hortensia vai a empezar tamén agora mismo a ir en decrescencia, o sea, xa acabou cas flores, podes as quitar, en canto lle empecen a amarillear moitas follas e lle empecen a caer, só podes facer no momento que ti teñas libre, non fai falta esperar a que lle caian as follas todas. Pois estupendo, resposta para a nosa amiga e aínda temos unha consulta máis antes de rematar. Veña, Iago. Mira, dignos, boas tardes a todos. Teño a enredadeira da froita da paixón, que é moi pequena, puxen este ano e tarde. O problema é que xa a tiven outros anos,
pero ao chegar o inverno xese co frío, e a miña pregunta é se despois volve a brotar. Estou pensando en cortarlle un pouco, xa que só ten unha rama, e tapala coa manta térmica. Non sei se esta é a solución. Moitas grazas, Nuska. Ajá. De Pontevedra. Sí, dinos que é de Pontevedra, Sí. e que ten, ademais, isto é certo que a mellor é importante para que o saibas, que ten unha horta, na horta ten un regato e pode que sexa máis fría, por iso. Sí, claro. Evidentemente, se tes cerca da horta un regato ou un río ou así, as noites de inverno van a ser moitísimo máis frías. Pero no caso da pasionaria, da fruta da pasión, é rarísimo, o sea, ten que haber unha capa de neve de non sei cantos centímetros durante cantos meses para que esa planta morra, porque ten un sistema radicular fuertísimo. Si morre a planta en sí porque é unha enredadera que vai a brotar moitísimo, vai a cubrir moi ben, hai algúns tipos de fruta da pasión, de pasionaria, que teñen uns frutos agora en otoño, cae a flor e tal, madura, e ten uns frutiños comestibles. Bueno, cun valor culinario, a verdad que cativeiro, máis ben, digamos, que non é unha cousa que digamos, Dios mío, que rico está. Pero pode ser que o que é a hedra en sí arriba, que morra, pero o sistema radicular é complicadísimo que se lle vaya. De todos os xeitos, se non quere quedar sin ela, se ela pensa que se lle pode ir, que faja unha proba, mellor que poñer unha manta térmica, arrancaría un cacho, puñería nunha maseta e metería pois en un interior ou nun invernadero ou así, por se as casos se lle fora a ir, que lo dudo muchísimo, porque pode ser que a parte aérea sí que sufre moito co frío e que marche, pero o sistema radicular dudo moito que na primavera non brote con moitísimo máis esplendor. Así que eu non lle facería nada, pero bueno, que jarde un jadelliño así jardadiño nun invernadero, non sei, na casa ou así. Pois moitísimas grazas tamén pola consulta, amiga, e xa sabes onde estamos e onde está todas as tardes de xoves aquí Nuska Chousa, nesta sección que chamamos a Horta de Nuska. A Horta de Nuska, tan bonito. Que guai. A Horta de Nuska. La alegría de la huerta. Efectivamente. Como lleva aí este tempo alegre en canto a temperaturas, porque choveu bastante, e xa che preguntei a semana pasada como ia para todo cultivo este tema de terra encharcada, pero a temperatura así agradable que estamos tendo, porque son temperaturas case de primavera. Sí, pero cando falamos de cultivos é unha cousa que vai moi fuertemente ligado da man. Non porque haxa unha boa temperatura, se os terrenos están encharcados que non dan drenado agua e hai un encharcamento, as raíces sufren todas, incluso das plantas que son agora de inverno, como, non sei, pois vamos a empezar a ter as rabisas, os grelos, repolos, brécol, coliflor, coles de Bruselas, ese tipo de plantas que vamos a ter, soportan moi ben o frío e a humedad, pero hasta certo punto porque non son acuáticas. É que realmente eu na miña horta, agora que vou andando, e as botas van facendo chof, e iso non é bo para nada, que nin para as xuncas. É todo... Si, a temperatura sí que é boa, pero ten que ir un pouquiño en consonancia todo, non é un bo ano. Eu son fan auténtico das leitugas, Nuska, todo o ano, ademais. Sí. Temos todo o ano leitugas? Todo o ano lechugas. Sí, o que non podemos é plantar todo tipo de lechugas todo o ano. Hai tipos de lechugas que van a... Estou falando da intemperie. Sí. É sempre cando non haxa un 20 centímetros de neve, porque se non hai que non aguante. Entonces, hai uns tipos de lechuga que se poden plantar todo o ano, sementar incluso, pero, por exemplo, hai unha que se chama Maravilla de Primavera, que, como o seu propio nome indica, é unha maravilla da primavera. Pero en el invierno non tanto, porque a súa maneira de crecer crece como se fose como unha lechuga maravilla de primavera, que non se me ocurre outra cousa. O que fai é jardar agua no seu interior e vai nos a pudrir. Entonces hai lechugas que soportan mellor o frío, hai unha que se chama Cuatro Estaciones, que é un pouquiño máis oscura, suelen ser unhas lechugas como máis duras, máis rústicas, máis intensas, máis crujientes, non? Pero sí, podemos sementar lechugas todo o ano. E antes de rematar, Nuska, quero che preguntar por a tua canle de YouTube, por se alguén aínda non puido ver vídeos teus, consellos teus, aparte dos que das aquí na Radio Galega, nesta horta de Nuska,
Canto tempo leva xa con esta canle en Non moito, levo un par de anos. Un par de anos, Sí, non levo moito, pero bueno, a verdade é que está tendo unha moi boa acollida, a pesar e a favor de que falo en gallego, o gallego da miña zona. Pero por iso estou moi contenta e moi orgullosa porque é o que quero falar. Porque para manter o gallego normativizado, pois estades os dos medios de comunicación, pero para manter as variedades dialectales ao meu canal de YouTube. Aquí vai ser así. Nada, que ali poden atopar vídeos moi explicativos, moi concretos, explicando con imaxes, que sempre unha imaxe sempre vale máis que 1000 palabras, nada, encantada. Que é totalmente gratuito suscribirse, que iso é importante dicilo, que a Non hai xente que pagar pensa, nada. como hai que pagar por todo, pois non, por vir ao meu canal. Totalmente de balde. Non, totalmente de balde. E aquí tamén, encantada. totalmente de balde na Radio Galega o xoves pola tarde a Horta de Nusca. Un placer enorme. Ata o Moitísimas xoves. gracias e hasta a semana que ven. Bicos. Bicos. Son as 5.